vos a dar unha mini clase de como se fai como se sementa. Creo que xa recolleste sementes en clase. Sí? Chega, moi ben. A ver, outro que me diga, que máis? Dime, Lidia. Sí, dime, que máis? Terra, auga, a ver, algo máis fai falta? A ver, dime. O sol, claro. A ver, como está. Dime, que máis fai? Terra, auga, sol, abono, eso é moi importante. Para que sirve abono? Sabes para que sirve abono? A ver, dime, para que sirve abono? Para alimentar a las plantas. Muy bien, sí señor. Vos eso todo muy controlado, así me gusta. Bueno, entonces vamos a utilizar terra normal. Sabes que hai que facer primeiro ca terra? Cavala, sabedes? Antes de facer unha sementeira hai que cavar a terra. Sabedes por que hai que cavar a terra? A ver, dime. Para que entre las semillas. Casi. A ver, outro si sabes. Dime, sí. Si a terra con el brillo al agua, el alimento. El alimento. Outra cousa importante tamén. A ver, dime, Joel. ¿Vale? A planta. Movemos ya porque poña máis tarde. Pois mira, hai outra cousa moi importante. O oxígeno. Necesita oxígeno, oxigenar a terra. Entón, se acabamos, se a movemos, como decía Alexandre tamén, bueno, está máis blanda, limpanse de ervas, oxigénase, e colle a planta, pois, vai estar máis cómoda. E como cando facemos a nosa cama, estiramos as sábanas, sacudímolas con cheiriño, e despois dormimos, pois xa está, aí nos falta moitas casas, e que hai que para conseguir un montón de abono, que vos fixestes aí atrás. ¿Qué estuviste haciendo durante este tiempo? Indo pintando todo, ¿no? ¿E iso que producía? ¿Qué faltaba aí dentro? E iba pulindo, ¿no? Para conseguir os nutrientes que iba facendo. Ibanse pulindo esas cacas, esas ollas, todo o que fuese botando valía. ¿Que sí? ¿A que sí? Bueno, pues mira. Fixestes un compost, un abono estupendo. Mira que saís de aí. Mirade para aí. Mirade canta comida está aquí preparada para sempre. ¿Viste? De as ollas, de pedriñas. As pedriñas son moi importantes. Sabedes para que sirven as pedriñas? Para facer un bo drenaje. Hacer un bo drenaje, cada vez que regamos o noso sementeiro, pois non queda aplastada. Non se fai unha masa a terra, non se fai unha masa. E entón, ao haber un bo drenaje, a agua filtra, molla todo e pois aí. Mezclamos a terra, mirastes, mezclamos terra, o noso compost, que está de maravilla. ¿No vedes? Mira. Mira, sabes? Os composteitos que teñen uns nutrientes, que veñen xa feitos porque hai persoas que se dedican a isto. Entonces pues, podemos utilizar esta terriña. Esta terriña tamén nos axuda, eu sempre lle boto un pouquinho, sempre nos axuda, porque mellor en casa tamén temos desta terra, que normalmente en todas as casas, nos que vivimos, as casas, podemos ter desta terriña, que é unha terra que nos proporciona, como decirte, é como algodón, é dicir, vai nos a producir de que esta terra que mezclamos nos aquí non se nos aplaste tanto, este máis a cuesta. Temos que, pero bueno, botar, onde vamos a facer a nosa proba de cementar, temos que facerlle, que? Uns buratos. E pa que? Outra vez. Para? Vale, escape a auga, ¿verdad? A auga ten o sol, pues ven por aquí, por aquí, si está así. A ver, Raúl, dime. ¿Para qué? Para que respire la cosa. Muy bien, para que entre oxígeno. Eso es muy importante. Dios, que sí, ¿verdad? Mira, pues hago yo, mira cuántos buracos. Hago un par de buracos. Aquí. Bueno, ya está. Y de ahí, mira, Raúl. Y ahora vamos a echar. Echemos más o menos, bueno, casi más de la mitad, Mira, así.
Vale. Pues ahora solo tendríamos que votar. No, creo que vamos a hacer más mente. Y ahora mira, que está ahí, tenemos una cama. No miras ni aplastado ni nada. Está blandinho, le vamos a aplastarlo. Y ahora vamos a hacerte a semente de tomate de negro, de colores. Vos sabés que hay verduras e hortalizas de distintos colores, ¿sí? Despois usen tamén leituga, perdón. Leituga de roble, usen. Bueno, a ver qué queres que semente. Leituga de roble. Tomate, venga, usen tomate. O tomate negro. Tomate negro. A ver, tomate negro. Va a ayudar un montón de tomate. Yo tengo una planta era una semilla de tomate en penal y después era súper pequeño, ¿verdad? Bueno, pues mira, ponemos a semente e botamos aí no medio. Vamos a tirar isso. E agora un pouquinho de terra, non moito, un pouquinho, porque se botamos moita, pobre, vai te cansar hasta sair arriba. Y ahora, pero que decía o meu compañero que nos decía aquí, auga, ahora necesita agua, un pouquinho de agua, pero muy pouquinho tamén. Non necesita muita agua. Es buraco. Un buraco. Unha botella de regadeira. Mirad, es que invento que iso aquí a Profa Aurora, unha botella de regadeira. Miraste, pues aí está, mira. A sementeira de tomate está feita. Que vos pareceu? Divertido ou non? Ahora sabes que tratarlos está sempre vendo o cosas dentro. Si necesita auga, está moi seco, que a terra parece que se agrieta, pues é que necesita auga. Entonces, botamos un poquinho. Claro, está sempre o aire libre que faga calor, pero podese meter, claro, normalmente, ou no interior, nunha casa, ou nun invernadero. Si se ten un invernadero, se dice invernadero, pues mira, es un sitio ideal. ¿Ves? Mira, que ven. Pues aí podemos facer un menos que vai crecendo. Chega un momento, pues na primavera, que é a época ideal, é a época porque xa non hai heladas, non hai frío, y entonces é a época idónea para facer o trasplante desta planta. Porque aí, na primavera, que sucede? Sabedes que unha das cousas que sempre hai, que é o bonito, que é a característica da primavera, que hai? Flores. Florecen as cousas. Os tomates da primavera crecen, os tomates botan máis. Tarda un mes e medio. Entonces, claro, tes que sempre, cando vayas a facer a sementeira, ten que ser, pois, se queres que se brote ao mesmo tempo, tens que sementar antes en cemento, ¿no? O sistema é o mismo, es igual, botas terra, collas, por ejemplo, este que é amarillo, tenemos unha semente, ou dúas, bueno, eu a veces sempre boto dúas porque tengo unha falla, pois sempre queda outro, para asegurar que nos dan como, non sei como explicarlo, pero son, mira, miudiñas, e dunha leituga, dunha flor, dunha leituga, quitas millóns de sementes, dunha flor, solo con unha flor, son muitísimas. Mira, vamos a coller, non sei, aquí debe de haber, mira, por lo menos 10 sementes, solo un poquitín que collemos. Bueno, pues a leituga, mira, botamos igual como os demais. Vamos aí. Con un poquinho de terra. E hai unha cosa que me esquecín. Non vos se de conta, nadie se de conta. Ai, os buraquiños, E non me decíades nada. Se non lle entra, non podes facelo de nadie da auga, e non lle entra oxígeno. E vos quizás, pero non me decíades nada. Pois ten que decirmo, si mirades, isto era un erro moi grave.
serán unos 15 días. No, que eso no. Sabes que canto tarda unha leituga, tarda unha semana, que acabamos de decir unha semana e media, en sair unha leituguinha pequeniña. Bueno, a ver, canto imaginades vos, canto tarda esa leituga en facerse, pues chica, imagínate. Para comer linda, no, para comer tarda máis. Pero, para poder decir, vou quitarla deste tarro, porque queda yo tarro pequeniño, claro, ela creceu, e despois temos que levarla para a nosa horta que temos, para que se faga unha leituga hermosa. Máis ou menos, a ver, canto máis ou menos imaginades? Unha semana nace. 3 semanas. 3 semanas, aí está, en 3 semanas. En 3 semanas, o menos, se está en un sitio que fai moito calor e está a gusto, pois o mellor hasta en 2 semanas xa, a ensalada está para comer, para levar a súa horta. Ya no desesto, hay que estar invitado, porque no hay agua, primavera, no hay calor, ni nada. Leitugas, como lle comemos as follas, que non botan o seu fruto, non é un tomate, non é as súas follas, é o que comemos dela, pois no momento podes trasplantar en calquera época do ano. Podemos en febreiro, en marzo, en abril, en inverno, en verán, da igual, o que necesita é agua. Hasta enero, claro, hay lechugas que son de invierno, que son fuertes o fríos, y entonces pues ellas desarrollan tipo al inverno. Entonces, pues, como dijo aquí el compañero, aquel neno, en 3 semanas levamos la horta, y estar na horta, ¿qué tenemos que hacer? Cavar a terra da horta, como falamos antes, hay que destinar a terra. Despois que temos que facer? Botarlle abono a esa terra, porque vamos a quitar a leituga e temos que levala para o sitio onde haya comida. Pois simplemente sacala, imaginade, témola aquí, quitámola coa súa terra, facemos un buratillo e metémola. Pero claro, antes temos que cavar a terra e botarle un... Sementarei, loguinho de cranear, en tanto no povo medre un meniño, un bello